En Lugo temos de todo, e do mellor. Isto afirman os comerciantes, un sector que aporta o 14% do Produto Interior Bruto de toda a provincia. A Deputación leva adiante a campaña de sensibilización Merca en Lugo para concienciar a poboación da importancia do fomento da compra de cercaría. Tamén darlle a importancia que realmente ten o comercio. Un comercio que na provincia de Lugo xera 22.000 empregos, un comercio que está sustentado por máis de 12.000 familias que pois, rexentan ou ostentan a dirección de en torno a 5.000 establecementos. Non? Estímase que cada familia lucense gastará este Nadal en torno a uns 600 euros. A campaña de Nadal ven soportando creo que sobre o 25% das vendas de todo o ano. En algúns colectivos, concretamente, como pode ser xoiería, xoguetería e tal, pode ser entre o 35% e o 50% das ganancias do ano. Entón, claro, é unha campaña que é moi importante, porque se che falla esa campaña, a verdade é que o resto do ano vaise tambalear. A campaña centrase na elaboración de cartéis que locen xa nos escaparates dos comercios e tamén nunha extensa difusión nos medios de comunicación, todo para que os cidadáns tomen conciencia desta realidade. E ao fin e ao cabo todo é unha cadea que revirte en que poidamos pois, traballar todos en desenvolver unha provincia máis rica e unha provincia máis xusta. Tamén cando mercas ao lado da casa, calquer problema, calquer historia que teñas, éche moi fácil. O sea, somos veciños, somos amigos, conocémonos un pouco todos. Entonces, sempre é máis fácil calquer tipo de consulta e calquer tipo de problema que che poda surgir. Algo que teñen xa claro moitos lucenses. Yo la verdad compro todo en Lugo porque realmente hai todo, todas as franquicias, todas as tiendas, máis ou menos que poida haber en outras cidades. Compramos en Lugo habitualmente, nas tiendas de Lugo. Por aquí non nos vamos a ningún sitio, nin a Coruña, nin as aforas, nin nada. Porque son os xoguetes pas nenas, pois todo na ciudad, porque habitualmente xa elas van controlando o que piden ou o que non piden, e o resto dos detalles igual. Esta campaña simultanease con outra a nivel autonómico, enfocada aos posibles visitantes da provincia, para animalos a que veñan a Lugo e, se é posible, merquen tamén, non o comercio.